Hoxe en Xeografía co profe Iñaki vamos a ver o quencemento global. Que é o quencemento global? O aumento da temperatura media da Terra, dende que temos rexistros. Aproximadamente temos rexistro de cales son as temperaturas medias na Terra dende a metade do século XIX. Que se espera que ocurra? Espérase un crecemento, estes datos en plan, entre 1,1 e 6,4 graus para a final deste século, por desgraza xa está máis que superado ese 1,1 de grados centígrados, pero poderíamos chegar a finais do século XXI con hasta 6,4 graus máis de media de temperatura media na Terra. Considérase que é extremadamente probable a influencia humana neste proceso, é dicir, a velocidade que se está quentando a Terra é imposible, realmente casi imposible, explicala sin a influencia humana. É un cambio climático, vai cambiar o clima global por culpa da influencia humana. Por que se ocurre isto? Pois as principais causas son que na atmósfera aumentan os gases a proporción dos gases de efecto invernadoiro, como o CO2 ou o metano. E que provoca este aumento? Pois este aumento ven provocado polo tránsito, polas centrais térmicas, pola industria, pola gandería intensiva, polo noso uso da calefacción, calquer cousa na que utilicemos combustibles fósiles. E se produce principalmente polo que chamamos o efecto invernadoiro. Vamos a explicar o efecto invernadoiro, que é moi importante. O efecto invernadoiro se produce porque a Terra retén máis calor. Como retén máis calor? Vedes aquí, non? A atmósfera, o Sol emite raios que baten contra a Terra, non? Dan lugar contra a Terra, chega os raios, e a Terra reflexa, isto chamamos albedo. Distintos territorios teñen distinto albedo, non é o mesmo albedo do xeo, co albedo dunha masa forestal, co albedo dun deserto. É dicir, devolven ao espacio distinta cantidade de radiación, co cal distinta cantidade de calor. Ben, ao chocar ese calor, esa radiación solar contra a Terra, rebótase unha parte se retén e unha parte se rebota. E en principio vai hacia o espacio exterior, pero os gases de efecto invernadoiro provocan que se quede e volva hacia a Terra, co cal manteña esa temperatura. Cantos máis gases de efecto invernadoiro teñamos, máis retención de calor vai ocurrir. E esos gases de efecto invernadoiro, xa dixemos, proveñen da nosa actividade, proveñen dese aumento do CO2 e do metano a base das nosas actividades. Eso vai a provocar o efecto invernadoiro. Vale, que vai a afectar? Isto pode provocar subidas das augas importantes, vedes na dereita como vai evolucionando a capa de xeo que ten o polo norte, dadevos conta de que o Ártico é que nivel está desaparecendo o xeo, ese xeo acaba sendo auga dos mares e vai subindo. Vedes aí unha proxección. Todo isto de Vila García de Arousa que aparece en vermello son zonas previsiblemente inundadas, ou dende logo inundables, no futuro cara ao ano 2100. A illa de Arousa podedes ver como prácticamente vai a desaparecer se sigue este proceso. Vale? Se non paramos este proceso, isto é o que vai a ocurrir co noso territorio. Ademais, van provocar serios diferencias nas precipitacións. Vai a provocar que haxa fenómenos meteorolóxicos moito máis extremos, xa o estamos vendo. Chuvias torrenciais, como foi a dana de Valencia, cada vez serán máis comuns e máis intensas debido a esta intensificación do calor, que provoca, como xa sabremos cando vexamos como funciona a dana, que sexa todavía máis heavy, vale? Cada vez máis frecuente, cada vez máis forte. Ademais, vai provocar graves secas, vagas de calor, que se van a estender no tempo e cada vez van a ser máis intensas. Vale, os fenómenos extremos aumentan considerablemente. Isto nos vai levar como non paremos, isto nos vai a levar á extinción directamente.